Ola, eu son Lucía Grela Seoane, de segundo de ESO. E hoxe vouvos a falar dun libro que se chama Gárgola. Este libro vai sobre un rapaz que se chama Jeremy, que se encontra cun misterio que lle ocorreu á súa familia cando el naceu. Isto empezouno a investigar porque mataron a un bebé e a nai dese bebé, xusto despois de que el oíra un ruído cando estaba na súa casa, é dicir, a casa do bebé e da nai, dunha ventá en que batía o aire nela e despois xusto matáronos. Jeremy descubriu que ese crimen estaba relacionado cos mesmos crímenes nos que mataron a súa nai, a súa irmá e a dous amigos de seu pai, ademais doutras que se irían a cometer pronto. Tamén descubriu que os crímenes tiñan que ver cun soño que el estaba tendo dende fai máis de 6 meses. Ese soño trataba de que el estaba nun enterro e que lle pasaban unhas cousas pero que non daba visto quen era a persoa que estaba na tumba. A culpable de todo era a Gárgola, que vai a intentar acabar coa vida do pai de Jeremy e máis ca de Jeremy. O autor deste libro é Carlos Vila Sexto. Naceu na Coruña o 13 de setembro de 1977. É un escritor e guionista galego. Con 14 anos gañou o 5º premio de narracións infantís, Rúa Nova, co relato de aventuras Alén da aventura, en 1992. E o ano seguinte volveu a gañar coa novela de terror Gárgola. Outros libros del son Cara á fin da luz, O baúl, As 7 mortes, O enigma de Caronte, ademais de Alén de aventuras e Gárgola. O meu persoaxe favorito deste libro é Jeremy, xa que me parece que afrontou os seus medos moi ben, como a oscuridade, e acabou sendo moi valente. A min este libro gustoume bastante, xa que é un libro de misterio e terror, e a min ese tipo de libros gústanme moito. Paréceme un libro entretido e fácil de ler. Se vos gustan os libros de misterio e terror, recomendo volo ler. Un saúdo e chao!